Hola a todos e a todas. Antes de nada, queremos presentar o noso convidado, Edgar Armando Cruz Fernández, e agradecerlle a súa visita ao IEG Girocabe e que comparta con nos este ratiño. Somos os alumnos de terceiro da ESO e estamos a traballar no Plan Proxecta, Patrimonio Etnográfico da Ribeira Sacra. Este curso trata sobre as minas de Freixo. A entrevista que imos facer forma parte dunha das actividades que estamos realizando para desenvolver este Plan Proxecta. Imos xa a presentar o noso convidado, Edgar Armando Cruz Fernández. Amando. É de amar. Eu son máis de amar que de armar. É non fortino de nacemento, aínda que reside en Lugo, onde foi presidente da Audiencia Provincial ata a súa xubilación en abril de 2023. Estudou Dereito na Universidade de Santiago de Compostela e iniciou a súa trayectoria profesional como xuíz en Granollers, Cataluña. En 1985 regresou a Galiza e entre este ano e 1995 traballou en Cambados, Pontevedra. De Cambados marchou para Lugo e ata hoxe. Por que iniciou a súa vida profesional tan longe de Galiza? Pois porque a situación que hai sigue sendo igual. Tú preparas unha oposición, preparas unha oposición, salen que estas son oposicións estatais, aprobas unha oposición e salen determinadas frases. As frases que había, as que máis me parecían non había en Galicia ninguna, entonces tiña que escoller entre la línea de la Concepción e Granollers. Eso foi a causa de ir a Cataluña, onde quedei encantado de ter estado en Cataluña, de conocer Cataluña a fondo, encantoume, foi unha decisión moi boa. Durou pouco, estuvo nada máis que prácticamente un ano en Cataluña, pero esa foi a causa de ir a Granollers. Non podía ir a Mataró ou podía ir a calquera outro. Non é porque tuvera ninguna vinculación con Granollers. Ainda que traballou fora de Galicia non esqueceu o galego. De feito, defendemos a lingua sendo un dos pioneiros, a hora de buscar sentencias en galego. Iso foi doado ou atopou está por buscar facelo? Moitísimos obstáculos. Porque hai un tema que é que a maior parte dos xuíces que traballan en Galicia non son galegos, o cual teñen unha dificultad evidente no idioma, porque os programas de traballo por designio da Xunta de Galicia, non son en galego, son en castelán. Entonces eso requiere un esfuerzo bastante mayor para redactar sentencias, para buscar os temas. O esfuerzo é bastante maior. Os que fan, que agora xa non fago sentencias, por lo tanto xa non me podo incluir, os que fan as sentencias ou as resolucións en galego teñen un mérito porque o seu traballo casi sempre. E máis, fun o primeiro que fixo unha resolución en galego, en Galicia. En Galicia é Entón, vostede foi xuíz e xubilouse como magistrado. Cal é a diferencia entre xuíz e magistrado? Unha diferencia moi pouca. Tú opositas a xuiz, despois, ao cabo dos anos, vanse as plazas de, por exemplo, o xuiz de Monforte é un xuiz, sin máis, o xuiz de Lugo, de Barcelona, de Valencia, son magistrados. Entonces, vas, por decirlo así, ascendendo e pasas de xuiz a magistrado, pero a competencia e o que faz é exactamente o mesmo que seas xuiz en Monforte, que seas magistrado, absolutamente non hai máis distinción que a de escalafón, de que estás un pouco máis para arriba, un pouco máis para baixo, e podes optar a plazas en sitios máis grandes ou en sitios máis pequenos. Esa é a única diferencia. Que habilidades son esenciais para ser un bo xuíz ou un bo magistrado? Habilidades, pois eu diría a primeira é fundamental é ter sentido común. Ter sentido común, eso é esencial. Non encerrarse no que estrictamente diga o libro, diga o código,
é abrir un pouco a imaxe. Ese, o sentido común para min sería o primeiro. A segunda, coñecer a sociedade onde teste que implicar, onde vas a administrar xustiza, que administrar xustiza non é calquera cousa, é cousa de gran entidade, de gran responsabilidade, e creo que hai que coñecer a sociedade onde vas a desempeñar esa función. Iso me parecen as dúas grandes habilidades. Despois, como decía o compañeiro meu, bueno, e se sabes algo de dereito, moito mellor. Como se asegura un xuiz ou un magistrado de que fai xustiza en cada sentencia que dá? A seguridade non vas a ter nunca. Eu son un gran a mí non me gusta nada o fútbol, pero sento dicilo por toda a xente dice que es cambio futbolera, pero a mí o fútbol non me gusta nada. Pero son un gran admirador, empatizo moito cos árbitros, porque eu supoño a min, dando sentencia, despois de escoitar a un, escoitar a outro, que tal, que hai unha prova, que hai unha prova científica, que hai o ADN, que non sei que máis. Entonces, dita sentencia. E eu imagínome, que despois de ter ditado esa sentencia, despois de tanto estudiar, veña unha cámara e me diga, mire, isto foi realmente o que pasou. O que pasou, témolo filmado, e isto foi o que pasou, e non se semella moito que vostede cumpliu o que pasou. Por tanto, a seguridade é moi relativa. Tratas, claro, de optar coas probas que presentan uns, coas probas que presentan outros, as que teñen maior fiabilidade, as que son máis claras, e se estás no ámbito penal, que é o que máis trascendencia ten, é o que máis se coñece, no ámbito penal tes unha cousa que che facilita moito as cousas, que é que se a cousa non está clara, hai que absolver a persona que está sendo xulgada. Para condenar a unha persoa, a cousa ten que estar xustificada de maneira obxectiva e de maneira clara. E non é moita presión iso de tomar decisións que poden afectar a vida das persoas? É presión. Como todas as profesións, cirujanos como todos, a medida que a cousa vaste facendo, pois sigue habendo presión sempre, pero esa moita vai disminuindo. Pero presión hai sempre, sobre todo en casos que o millor se producense situacións nas que o millor dices tú, bueno, esta persoa de boa gana lle daba razón ao pleito de veciños ou de que sea, porque creo que merecía máis a razón, pero objetivamente quen ten a razón é esta outra. Entonces, ese tipo de presión e baste para casa moitas veces dándolle voltas as cousas, eu diría que casi sempre baste para casa rumiando, e non sería mellor enfocar isto por outro lado, en fin, que esa presión é inevitable e consustancial coa profesión. ¿Podríamos contar un caso que yo hubiera marcado por algún motivo? Algún caso que me hubiera marcado. Marcoume un caso, xa fai moitos anos, pois sería no 86 ou así, non sei que, imaginaba. 40 anos, non sei, 40. Acababa de chegar eu a Cambados e había unha familia, tres nenos, unha nena de 12 anos, 13 anos, e dois irmáns pequenos, máis pequenos. Vivían coa abuela. A abuela morreu nun accidente, morreu a abuela, eran xente de poucos recursos económicos. Nun accidente morreu a abuela. Entonces había o problema de que facer cos pequenos. Os pequenos non tiñan aquí, non había nadie que se fixera cargo deles. Entonces era mandalos había un padriño dun dos nenos que se facía cargo deles. Os outros dous, en principio, había que mandalos a institucións. E eu recordo, casi se me quebra a voz, fixado, eu recordo aquela rapaza de 13 anos, non sei dicirlo exactamente, pero por aí andaría. Aquela rapaza irmá maior asumindo a súa responsabilidade de que ela non quería de ninguna maneira que apartáramos os tres irmáns. Os tres vamos onde sea. Vamos a unha institución, vamos ao padriño deste, vamos onde sea.
É dicir, aquilo a min produciume unha... revolveume a miña persoa. Revolveume de verdade. Estábamos, eu aguantei, pero estábamos eu e a fiscal, que éramos os que teníamos que decidir, e a fiscal levantou un momento teñendo que ausentar porque empezaba a chorar. É dicir, era a situación, eso marcoume moito. En tono jocoso, de broma, vamos, marcoume unha vez, tamén en Cambados, as bateas, sabedes o que son todos, non? As bateas son as que se ponen na ría de Arousa, na ría de Vigo, nas rías baixas, onde son tochos de madeira, que se poñen e de aí colganse unhas cordas, e nesas cordas aniñan os fixilós, as vieiras, eso todo críase aí. Entonces, o pouco de chegar a Cambados, tomándolle declaración a un señor que, non me acordo, supoño que era que o colleron con drogas, supoño, unhas planeadoras, non me acordo moi ben. Pero sei que o que me dixo, home, díxome, bueno, é que eu viña de botar o morto, de tirar o morto debaixo da batea, entonces, eu dixo, pero isto era unha cousa de, non me acordo se era é que non me acordo se era de tráfico de pouca droga ou que foran a roubar unhas vieiras ou que fora, era cousa de pouca monta. Pois aquí xa nos pasamos, aí tiene un homicidio ou un asesinato, hasta que despois aclararonme que o morto é o peso que se pon debaixo das bateas para que non anden bailando do galgo para que este estando. Eso foi, e bueno, podíamos contar máis casos, pero tampouco parece que sea este a situación. Tras estas preguntas profesionais, imos con outras un pouco máis familiares. Vostede é fillo de Guillermo Fernández, que fora alcalde de Monforte nos anos 60, e de Anita Clos, filla do enxeñeiro alemán Federico Guillermo Clos, a quen estudamos no noso traballo, xa que dirixiu a súa explotación das minas de peixe. Ademais, era vicecónsul de Alemanha. Con esta árbore genealógica é fácil deducir que vostede é neto de Federico Guillermo Clos, ainda que el faleceu en 1949, antes de que vostede nacera. Cabe algunha lembranza que lle contara a súa nai sobre o seu avó? Onde naceu, estudou, porque eu traballar a España, como é que chegou a Monforte? Pois, de onde estudou eso, sinceramente, este era alemán, un señor alemán de Alemania, non tiña nada que ver. Pero sí que este señor traballaba para as empresas Thyssen, os ascensores, máis conocidas como os ascensores. Entonces, curioso para mí, por eso soy galego, por eso soy de Monforte, por eso estoy encantado, o yo de outra forma tamén estaba encantado, pero curioso é que este señor lle dixeron, bueno, tes que ir a traballar fora e tes que escoller entre Viveiro en Galicia, que non sabes o que é, non sabes o que é Viveiro, non sabes o que é Galicia, e non sei se sabes o que é España, ou China. Entonces o home parece que lle pareceu, miraría no mapa e dicía, onde está isto de Viveiro, que é isto? E foi a Viveiro. Entonces esa foi a causa de que chegara a traballar, empezou a traballar unhas minas de ferro, as minas da Silvarosa en Viveiro. Aí veu de chegar no ano, non sei, 1905, 1906, por aí, a principios do século XX. E esas minas se pecharon e foi cando se veu por aquí no ano 24, 23 ou 24, se veu por aquí bastante. Sabe onde viviu aquí en Monforte? En que lugar? El viviu na calle do Torteixeiro, frente á Praza de Bastos, xusto frente á Praza de Bastos, un pouco máis metida na Praza de España, unha casa que hai ali de fachada, era como de ladrillo, aí foi onde viviu por segunda vez, aí foi onde viviu por segunda vez, porque cando chegou viviu nun chalé, isto que dá fachada, isto dá a calle, que estaba aí había isto estaba
estaba todo completamente vacío. Non sei se viches alguna foto desto. Unha que tiña na casa. Temos as fotos. Bueno, ese ve o chale de casa. Un chale que vi e non había nada máis. Todo isto estaba completamente vacío. Un chale que vi. Despois viviu en Dr. Teixeiro, e despois viviu na Peña, en Dr. Casares, onde agora fixeron unha apartamentos turísticos, unha casa que dá ao malecón por atrás e a Dr. Casares por adiante, onde nacido. Despois aí viviron os meus pais. Este señor morreu no ano 49 e eu nací no ano 57. Teño un conocimiento O vicecónsul alemán nesta época estaba situado no forte grazas a que o seu avó era vicecónsul. Saber máis ou menos onde se localizaba? En que rúa? Localizouse aí, no chalé de casas, no chalé de casas, e do Dr. Teixeiro onde dice, e onde non viviron, que foi na Avenida de Galicia, onde hai abaixo que Salzón, me parece que é indo hacia Roberto Bonde, e por último en Dr. Casares, que foron máis ou menos. Seu avó dirixiu a explotación das minas de Freixo. Algúna vez as visitou? Pois eu visiteinas cando tería 2 anos máis que vos. Visiteinas moitas veces, que íbamos a Gullade, eran os 2 tempos, claro. Vivían aquí el abuelo Cebollete, non quero vir o abuelo Cebollete, pero eran outros tempos e nos divertíamos moito indo por aí de excursión e tal, e a Gullade íbamos moito, e en Gullade temos ido moitas veces hacia onde era Freixo, a mina de Freixo, que xa estaban fechadas relativamente, porque deberían de estar máis fechadas porque estaban fechadas. Estou falando de fai moitos anos, pero visitar as minas o que visitarlas non. Vedes por fora é unha entrada que había que estaba ali. Ahora, do que estou falando fai 50 anos, agora non teño ni idea de como está. E gustaríalle visitarlas actualmente? Pois se fora, eu teño unha discapacidade. Se fora capaz, desde logo, me gustaría que se fora sencillo. Non sei se é sencillo ou non é sencillo. Pois nós imos ir a principios de maio de excursión hasta Freixo. Se quere vir, convidámoslo. Pois encantado. Para rematar, imos proxectar na pantalla unhas fotos e gustaríanos que nos dixera que lembranzas reproducen o velas. Este colexio, supoño que coñecedes todos, aquí empecé eu fixen todo o que era a ensinanza hasta os 13 anos, hasta que era terceiro de bachillerato. Vos xa non sabe nadie, supoño que nadie sabe o que era terceiro de bachillerato, pero bueno, un bachillerato que había, e hasta os 13 anos estudiei aquí. Os 13 anos, por causas que non sei se ven a foto que se explique, pero bueno, non me gustaba o tipo de enseñanza que había aí. Acabábase de inaugurar hace pouco tempo, non este instituto, sino o que nós lle chamamos o Poleiro, que está aí al lado. Non sei que hai agora. Fica neso, que é antes... É educación. Sí. Eso era o único que había. Aí era onde nós... Era o instituto. De hecho, Sagrado Corazón. Era... Pero Sagrado Corazón era... Pero o Deus aí... Estuvo un mes. Xa. Bueno, non sei. Pero ese era o instituto. E acabei o instituto, o bachillerato, é dicir, sexto e pouco, acabei aquí, neste edificio. Este era o instituto. Este instituto que non era instituto de Río Cabo, era o instituto de Monforte, non había outro. Isto é o padriño que fun dunha promoción de Aikido, que encantoume ser o padriño dunha promoción de Aikido de alumnos do instituto, porque, bueno, fixo para rememorar estas cousas que
Quedei encantado, quedei encantado. Isto é o pregón das festas. O pregón das festas, onde o titiritero xa ven se onde o titiritero por Monforte. O pregón das festas de fai 2 anos, 3. Isto vai para atrás, o tempo, pero... Esta é a familia da miña nai. O don Guillermo é o maior, claro, porque está sentado o segundo, evidentemente. E os outros son os fillos. Unha é a nora e o resto son fillos. Perdón, a miña nai é que está visto de frente á esquerda del todo. Este é o meu abuelo, don Guillermo, a miña nai e o meu pai, o marido. Este é o meu abuelo, a miña nai e a miña tía en Rande. Porque aquí tiveron, non sei se iso xa o sabedes, o tedes escuchado un pouco máis da historia. Iso é interesante o tema das minas. As minas tiñan un gran volumen de ferro, eran minas de ferro, tiñan un gran, perdón se me estou metendo a explicar o que cortadesme cando os dé a gana, a mí non falar non... As minas de ferro tiñan unha moi importante produción, 20.000 toneladas ou máis de 20.000 toneladas de ferro. Entonces tiñan o problema, isto empezouse a explotación inicialmente parece que no século XV, pero despois en 1912 hubo un señor de Lugo apoiado con banqueiros galegos argentinos, galegos que estaban en Buenos Aires, que pretendían empezar coa explotación das minas de ferro. A extracción de mineral, que era moitísimo, eran, xa digo, 20.000 toneladas ou máis de 20.000 toneladas. Tiña o problema do desplazamiento desas cantidades. Entonces, estes que iniciaron coa explotación no ano 12, no ano 13, víronse que non o canon que lle pedían os ferrocarriles por facer ese tipo de desplazamientos non daba. E o almacenamiento que tiñan que facer nas estacións non había forma económicamente de rentabilizar. Entonces o bonde don Guillermo e outro compañeiro ocurriuselle facer un funicular para desplazar en vagonetas o ferro extraído de Freixo, Marcelle, e leválo directamente nun funicular hasta Canaval, hasta a estación de Canaval, e en Canaval inventar os correspondientes mercancías co mineral e leválo hasta Vigo, hasta Rande, e en Rande xa embarcado para Alemania, porque o mineral iba todo para Alemania. A maior cantidad de mineral que foi extraído foi nos anos do 21, do 25 ou 31 aproximadamente, e chegou a ter a explotación, chegou a ter 300 obreiros, 300 operarios. Era grande e se extraía moito mineral. Entonces, esta é a causa de que esta foto sea en Rande. Xa o señor, evidentemente, estaba próximo a acabarse. Este é o chaleco que decía eu que estaba aí. Este chaleco, ese chaleco que vedes abaixo, que é un estilo, non sei, semigótico, unha cousa medio rara, non cobramos, claro. Ese era o chamado chaleco de gas. Este é o cargadoiro principal, que estaba, xa digo, sigue estando, por eso digo, este estaba, así como está, sigue aí, si estaba, cando andaba por aí facendo as minas. Ahora, bueno,
Sí, sí, sí. No, una nena, unha das alumnas, iba a explicar o que era isto. Ben. Pois adiante. Angie. A ver, aí, tócanos. Pero bueno, como xa explicou usted Sí, bastante. adiantei un pouco. Pero non me iba a explicar. Perdona, se me cortaras, damos só máis oportunidade. Perdona, Así é definitivo, así queda máis claro todo. O funicular transportaba ferro en vagonetas desde as minas de Freixo hasta a estación de ferrocarril de Canaval. Desde ali era levada en tren hasta Vigo, onde ia en barco ata Alemania. O funicular tiña unha longitude de 8 km, 7.770 metros e 78 apoios intermedios. E as vagonetas iban por ferrocarrís aéreos e movían entre 250 e 400 toneladas de ferro diarias. E xa está. Esa era a lembranza que tiña o Fede. Está locomotora. Esta foto debe ser do inicio da explotación por Minerales Garay, a empresa alemana. Esa locomotora. ¿Tenéis alguna otra pregunta para nuestro convidado? Do que queirades, de xustiza, de moita minería, tampouco que esta minería moito non sei. De Monforte, do que queirades. Un vello de Monforte. Bueno, Nada máis. Quería preguntarlle se mandamos usted de ligazón cos orixes alemanos ou vos. Pois agora francamente non teño ningún. Nós tiñamos tíos, hermanos que vivían en Alemania, primos, os primos morreron, eran bastante maiores que nós. O último que morreu agora de 85 anos, agora prácticamente non temos novidades, o mellor nos visitamos, pero nada máis, non. Pois xa rematamos. Agradecer unha vez máis a Edgar Clos por vir ao noso centro e tamén a Pilar, prof de galego, que non a ves por aquí, por servir de intermediaria para poder facer a entrevista.